mamá repartiu-nolo e empezou a nosa lucha na, no viñedo. A meu home lle gustou moito a zona, e se integrou como se fora daqui, está moi integrado pela súa terra esta. E entón empezamos a comprar, tuvo a suerte de entrar nunha empresa moi que se jubilou moi pronto, se prejubilou, aos 55 anos, e aí empezamos a comprar, compramos moito.